Damos comezo a esta nova edición da Experiencia, onde faremos aquí unha galiciencia interesantísima na que abordaremos temas como a cristalografía, atención, e a dinámica ondulatoria. Dinámica ondulatoria, sona extraño isto, pois son temas densos que debemos abordar, queridos. Ben, a cristalografía é a disciplina que estuda a disciplinada geografía e grafía dos cristais. Sí, os cristais, efectivamente, xa fan parte da nosa vida. Os cristais teñen o interior dos cristais está absolutamente disciplinado. Disciplinado. Preparados para estar. Aí estamos todos, estamos vendo, bueno, Luis Vives, Pontedeume, aí estamos, ves que estamos aí. Non vos asustedes que isto, cando colla forma, vai seguir para adiante. Vale, Noelia, Torre de Lemos, veñamos forte, forte aí. Entón, que estaba dicindo? Que os cristais, efectivamente, un cristal, ten unha palabra que temos moi deturpada, porque o cristal, chamámoslle cristal a todo, o cristal da xanela, o cristal... No, señor. O que chamamos cristal da xanela, iso é un vidro desorganizado, sin maior complicación. Mas estamos falando aquí de cristais. Ok? Pois os cristais xa forman parte da nosa vida, é cotidiano, desde o sal de cociña a un diamante que podamos ter pola casa, e a dinámica ondulatoria, a verdade, pois tamén nos forma, as ondas tamén forman parte da nosa vida. Isto iba a ser unha cousa cristalina. Que iba a dicir? Son ondas sonoras, son ondas sonoras, vale, son ondas sonoras. Toda a semana ensaiando esto e se nos... To be or not to be, en fin. Ben, que ahora o COVID ou no COVID. Bueno, ben, si neste momento esta boliña para que os cans mordan, asumimos que ten forma de coronavirus, verdade? E aquí onde meto esta boliña aquí para ambientar un pouquiño, asumimos que isto ten forma de coronavirus é grazas á microscopía electrónica. Grazas á microscopía electrónica. E ale, aquí neste punto é cando eu tiro a gravata por fin, nos liberamos, por favor, a ver se non me... Ai, xa saquei o micro seguramente de... Ai, parece que un respira cando saca unha gravata. Ai. Vamos a ver, ben. Sí, colocamos o micro. Ben, perdonad este pequeno exabrupto ondulatorio, este pequeno exabrupto <laughs> disciplinario para comezar. Vamos a relaxar un poquiño xa. Moi amable. Moi ben. Ok, vamos a tranquilizar un poquiño. Vamos, David Duxán Cambre, forza. Estou volvendo aí. Moi ben. Ben, eso, disculpad este pequeno exabrupto <laughs> ondulatorio do comezo. Eu son actor, non podo evitar meter trapalladas ao comezo. Ben, benvidos, finalmente, benvidos, benvidas a este obradoiro onde imos, como vos dixen, investigar un pouco de a mecánica ondulatoria e imos pois, traballar un pouco a cristalografía. Onde estamos? Estamos aí. Moi ben. Antes de nada, vamos a abrir a caixa magnífica esa. A experiencia que vamos facer é unha experiencia bastante simples. Simplemente para entender o que acontece cando facemos a experiencia, vai facer falta aquí unha grande explicación. Vamos a abrir a caixa para ver o que leva. Vamos a ver. E así imos un poquiño quentando motores, non? Bueno, vemos o fantástico A5. Ok, fantástico A5. Vemos por onde comezamos. Supoño que xa veríades o vídeo e retiraríades no, o apuntador láser do seu estoxo. Se alguén non o tirou aínda, é o momento de sacalo, por favor. Recordade que é arrancar o plástico, en fin, eu supoño que xa o tedes na man. Vamos dar así, uns segundiños para que o teñades na man. Imagino que xa lle comprobastes que o seguro está retirado, e imagino que comprobastes que o láser funciona. A ver si se ve. Aí, o láser funciona. Se ve aí? Non se ve? Sí, se ve un poquiño como brilla, non? É un láser, é un aparello perigoso, moi perigoso para a retina. Entón, isto está na man do profesor, da profesora, espero, non? Queda na túa man. Moi ben, temos o láser. Recordade que temos unha liga de goma, recordade que temos, onde está? Unha batería. Estes fan un kit eles tres xuntos, vale? Vamos a utilizar eles tres xuntos. Temos tamén a famoso portafotos, que isto... Pois sí, ben preparado polas 5, non me dirás que non queda ben, eh? <laughs> O xa poñemos aí, mira. Aí está a plastilina e o flexómetro, moi ben. Vou aproveitar que temos un flexómetro aquí para comentarvos algo sobre o flexómetro. O flexómetro. Vou a sacar aquí un metro. Esta medida é de un metro, verdade? Temos aquí un metro. Si este metro o dividimos entre 10, este metro se nos queda nun decímetro. Isto é de primaria, non? Estamos claros. Se o metro o dividimos entre 100, se nos queda nun centímetro. Se o metro o dividimos entre 1000, nos queda nun milímetro. Ok, pois ahora ven o bonito. Se ese milímetro o dividimos entre 1000 tamén, temos un metro, entre 1000, un milímetro. Un milímetro entre 1000, ese tamaño é unha micra, un micrómetro, micra. Ok? Os cabelos están nesa liña, nesa faixa de micras. E se esa micra, atención, a dividimos entre 1000, obtemos un nanómetro. Entón, metro, milímetro, micrómetro, nanómetro. E xa que estamos aí, como os digo, un cabelo mide aproximadamente pois 50 micras, 100 micras, 150 micras, depende do grosor do cabelo, está na liña das micras. Aí un microscopio óptico funciona perfectamente para velo, Vimos onte a experiencia de David Ballesteros, por exemplo, onde collía un microscopio óptico, aínda que nos parece que é electrónico, non é electrónico, é óptico, non? Ten un sistema electrónico, pero é un aparello óptico con lentes que nos permite ver o tamaño dos cabelos. Para investigar os coronavirus, os virus, que teñen un tamaño de aproximadamente 10 nanómetros, estamos no nano, no pequeniño, aí temos que temos que acudir ao microscopio electrónico. Vamos ver unhas imaxes do microscopio electrónico, o que nos ofrece. Estamos aquí correctamente, vamos alá. Mirad que imaxes nos ofrece o microscopio electrónico. Cada boliña destas é un virion de coronavirus, é unha partícula de coronavirus. Aquí non se aprecia moito ben esa coroa, non se aprecia, se aprecia, en esta imaxe xa podemos apreciar esa coroa que é típica dos coronavirus, non? A dinastía dos coronavirus, témola aí, vale. A monarquía. E a partir desas imaxes podemos crear ilustracións deste tipo. Moi ben. Esto, volvo a decir, son, esto aquí, volvo a decir, son imaxes feitas con microscopio electrónico. Estamos no tamaño quero dicir, de micras chegando, no, quero dicir, o microscopio electrónico nos ofrece o nano, no? Repito outra vez, o microscopio óptico vai ás micras son os cabelos, o microscopio electrónico vai ao nano, o tamaño nano, vale? Nanómetros. Pois moi ben, temos aquí esta visión dese coronavirus, pero hoxe queremos ir un pouco alén de todo isto. Si isto mide 10 nanómetros e un microscopio electrónico nos dá unha visión deste organismo, que pasa si queremos investigar cada unha destas espículas que se chaman da coroa do coronavirus? Como é fundamental, ademais, coñecer como é a súa estrutura. É fundamental á hora de crear tratamentos, de crear vacinas, porque estas espículas son como chaves que abren a porta das células para infectalas, non? Ben, sabemos por outros estudos que esta espícula está formada por unha molécula de proteína. É unha proteína. Espero que vos soe que é unha proteína, unha glicoproteína, ademais, unha proteína azucarada, digamos, con azúcares e tal. É interesante saber como está organizada esa proteína. Aí o microscopio electrónico non nos axuda moito. Bos días, Pedra d'Auga Pontareas benvindos. Aproveito para saudar tamén unha grande abrazada para les illes, unha grande abrazada, estaré pendent de vosaltres. Abraçada, estaré pendent, molt pendent. Ánimo. Ben, pois que estou dicendo que queremos... Como descubrir como é a estrutura desto? Pois para descubrir a estrutura misteriosa desa proteína que forma esta espícula dunha coroa dun coronavirus, temos que acudir a unha misteriosísima radiación electromagnética. Atención. Chu, chu, chu. Cristalografía. Entramos na cristalografía. Como vos decía, os cristais forman parte da nosa vida. Un cristal, un vidro dunha xanela non é un cristal, si é un cristal de cuarzo, si é un cristal un diamante, si é un cristal o sal de cociña cristaliza, si é un cristal bueno, un montón de cousas que son cristalinas, o grafito dos lápices está cristalizado. Pois temos que entrar en cristalografía porque a cristalografía está especializada en examinar cousas moi pequeniniñas, moi pequeniniñas, moi pequeniñas. E o que vos decía, debemos mergullar nesa misteriosísima radiación. <laughs> Preparados? Vamos alá. Século XIX. Este señor, na actual Alemaña, Herr Wilhelm Röntgen, a finais do século XIX, experimentando con un tubo catódico que estaba de moda naquela altura nos laboratorios, descubriu sen querer unha extraña radiación que atravesaba os obxectos, que atravesaba e que causaba luminiscencia en certos materiais. Dicía, que cousa e tal. E asombrado con aquel descubrimento, chamou a súa muller e díxolle, pon a man aí. E a incauta da muller colocou a man. Oh, meu Deus, se salioulle esto. Oh, my God, que isto que é? Mira que artritis ten aí, mira que artritis. No, era un anel, era o anel de casamento da señora. A señora quedou espantada, naturalmente, porque dixo, isto que? Estou vendo os meus ósos, estou vendo a miña propia morte. A miña propia morte, eu vou ser así cando morra e tal. Vale. Sacou a man rapidamente. Ben, hoxe estamos familiarizados efectivamente con esta radiación, xa sabemos. El chamoulle, efectivamente, a esa radiación misteriosa os raios X. Raios X, raios X, X-rays, X, rays, E, que aínda hoxe os coñecemos así, como raios X. Por ese descubrimento, atención, toma! Mr. Herr Röntgen quedou moi contento ao recibir o premio Nobel, verdade, de Química. Pensamos que pasen os tempos, entón, século... Bueno, efectivamente, temos o que os raios X son moi comuns, son cotidianos na nosa época. Naquela altura non se era consciente do perigo que supoñían efectivamente, un raio X. De feito, o propio Röntgen decía, esto debe ser sanísimo, porque atravesa todo, por onde pasa limpa. En fin. Ben, avanzamos no século, seguindo esa filosofía de por onde pasa limpa, tamén na actual Alemaña, Max von Laue, experimentando no seu laboratorio cos raios X, dice, vamos meter cousas aquí. Dice, vou meter a man aí, veña, vamos. Ja, ja, sacoulle fotos a todos. A ver, o pé, veña, <laughs> mira como se ve e tal. Eso no seu laboratorio, non? Pa, veña, bicho, mira, coronavirus. No. A ver, Health, como se chama? Fritz, ponte aí, anda. Que serio estás, non podes sonreír un pouco? Eso é, mira como sonrío Fritz, moi ben. A ver, un bicho por aí. Mira, espera. Ok, veña, veña, un pouco de un bicho, veña, vou poñer outro bicho. Ah, vou poñer unha pedra aí. Meteu a pedra e automáticamente Premio Nobel de Física para von Laue, von Laue. Pediríamos un aplauso para von Laue, bravísimo, pero xa hai xente aquí, vamos, vamos, un aplauso para, non sei. <laughs> Bueno, pois von Laue, efectivamente, foi Premio Nobel de Física tamén, aquí, por esta foto dunha pedra. Como é posible? Esta a pedra que colocou aí foi un cristal, efectivamente non unha pedra calquera, un cristal de sulfato de cobre, o que se usa para sulfatar as viñas. Aquí non vemos moi claro que raio está acontecendo, será que ten tripas aí dentro da pedra ou algo? No, no. Vamos poñer outras das fichas que el fixo. Por exemplo, esta. Ui, aquí xa vemos cousas Cuidado, eh? Vemos patróns aí, vemos que os raios X por aquí atravesar a pedra, sae, dereitiño, e por aquí hai como reflexos aí, non? Temos aquí outra, mira, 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 bueno, isto xa está contando cousas sobre a estrutura interna dese cristal. Vou poñer as mostras, bueno, o mesmo material que ele utilizou, mirade que curioso, eh? Como a estrutura interna desa xema se reflete despois na exterior. Quer decir, esta pedra está pulida, non? Está tallada. Pero a persoa que tallou Esa pedra tivo moi en conta a estrutura interna para non estragala. Esta que é o mismo material, esfalerita, pois vemos como tamén está aí. Insisto, a persoa que talla debe ter en conta esa estrutura interna. Moi ben. Avancemos un poquiño, vamos a ver. Para que vexades o da estrutura interna dos cristais, nos cristais, a característica principal dos cristais é esa, simplemente, que a súa estrutura interna, os átomos que o compoñen están super disciplinados, organizados en filas, e vedes como que ao virar, de repente nos inventamos aí planos, vemos planos que se forman, vemos planos, e eses planos consiguen reflectir os raios X. É alucinante, é alucinante. E máis, a comezos do século XX, cando dices, isto que está acontecendo aquí, non? Alucinante. Quer dicir, os raios X interaccionan con cas diversas planos atómicos, non? Bueno, supoño que temos un mínimo de idea do que é un átomo, non? A ver, os de primeiro de ESO, bueno, un átomo sabemos o que é, non? É a parte máis pequena de unha sustancia que sigue sendo esa sustancia. Temos que visitar este concepto, veña, que isto xa é de primaria, igual é de secundaria, bueno, en fin. É o concepto de seno. Seno dun ángulo. É fundamental para a experiencia que vamos facer. Saber o que é o seno dun ángulo, por se alguén se esqueceu. Aquí temos un triángulo rectángulo, como vemos, ese ten 90 graus aí, é rectángulo. E un triángulo rectángulo, o que máis ou que menos sabe que ten dous catetos, é que ten unha hipotenusa. Vale, hasta aí todo ben, non? Vamos chamar este ángulo unha letra grega que se usa para chamar os ángulos é a letra teta. Teta ou zeta, zeta, ben, teta, vamos chamar teta. Ok. Pois, vamos alá, este ángulo teta, o seno do ángulo teta, vámoslo pintar aquí, por favor, seno do ángulo teta, esa fórmula é coller o cateto que está enfrente do ángulo, aquel cateto, e dividilo pola hipotenusa. Bueno, isto debíamos saberlo. Vamos, hipotenusa, ponte aí. Ai, xa pasou pa alí. Vale, o cateto partido pola hipotenusa. Nas contas que vamos facer despois, vanos interesar saber canto mide un cateto. Un cateto, canto mide un cateto? Un cateto non mide nada, no, canto mide un cateto? Pois pasamos a hipotenusa pa este lado, xa está, non? Pasa multiplicando, entón, o cateto de enfrente é a hipotenusa polo seno. Hasta aquí. Deixade aí que despois acudiremos, malo será. O seno é unha invención que facilita moito despois traballar con matemática, non? Ok. Vámonos. Onde nos vamos agora? Atención. Vamos a entrar mínimamente en mecánica ondulatoria, porque hai un par de conceptos de ondulatoria que temos que visitar. Vamos alá. Bueno, as ondas, as sabedes, as ondas fan parte da nosa vida tamén, efectivamente, as ondas do mar, as ondas de son, as ondas de son, as ondas da luz, a luz tamén se comporta como unha onda, etc. Pois quero que mostrarvos solo dous conceptos relativos á ondulatoria. Atención. Se temos unha onda por aí, se temos unha onda, un mar, imaginade un mar cunha cadencia de ondas aí continua, vale? Se eu de repente fago unha obra de enxenería animala extraordinaria, podo, efectivamente, ao facer isto, pararíase pouco a pouco a ondulación por este lado, non? Aquí aí sería un pouco máis complicado, ao mellor, bueno, porque rebotarían. Ben, que pasa se eu abro aquí no medio unha fenda, unha esclacha? Se abro unha esclacha aquí, unha fenda. Vamos a abrir unha fenda aí. Esta fenda deste gran tamaño, comparado co tamaño da onda, pois non afecta prácticamente o camiño da onda. Mas se a fenda que eu abro é do tamaño similar ao da onda, ou da longitude de onda que se chama, se é moi similar, atención, mirad o que pasa aquí, atención, esto vai ser alucinante. Atención, atención, o poturrito, cuidado ese poturrito que sale para arriba, e de repente esa onda se nos transforma, se nos difracta, en todas as direccións. A onda que chega nesta dirección, de repente se nos difracta. Eso chámase difracción. Non é complicado isto, non? Isto incluso podedes, estuve a punto de traelo para facelo aquí, mas non acaba de quedar ben visualizado, simplemente cunha travesa de cociña e abrindo unha fenda destas, chega a visualizarse isto. Non che digo xa na bañeira, se enchedes a bañeira e facedes, bueno, en fin. Vamos alá. Outro concepto, un segundo concepto. Ah, bon, ben. Ese é, perdón, unha fenda simples, non? Vamos co segundo concepto. Se en vez de unha fenda simples abrimos dúas, atención, dúas, que nos vai pasar aí? Xa podeis imaginar que conflito vai haber aquí, non? Chega a onda plana por aí, e ao chegar, puá, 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 e interferen entre elas, de maneira que, se eu poño aquí un detector de potencia, pois vai dicir, ui, aquí chegan reforzadas, aquí chega máis vacío, vai dicir que hai unha interferencia, digamos, entre elas, que, interferencia. Ese é o concepto que queremos visitar agora, interferencia. Vamos ver a interferencia polo miúdo. Unha onda, aí vai toda contenta polo mar, se de repente chega unha outra onda, no, xusto na mesma sincronización, ta, pa, pa, e esta tamén, pa, pa, deixame meter, pa, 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 no, chegan as dúas, aí se produce unha interferencia constructiva. Quer dicir, é como se van 10 persoas remando pa alí, e aquí chegan 10 remando igual po mesmo lado. Esa onda sube se reforza, que é unha onda reforzada, 20 persoas remando. Moito mar, neno, <laughs> efectivamente, era visto. Que outro tipo de interferencia? Si esa onda, en vez de vir coordenada pa, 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 chega pa, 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 se produce unha interferencia que é destructiva. Destructiva, entón, esa interferencia é como se fosen 10 remando pa un lado e 10 pa o lado contrario. <laughs> Quer dicir, o mar como un prato. Non avanza ese barco, moi ben. Entón, deixádeme ver aquí, resumindo, vamos a repetir estes conceptos un pouco máis o tema da interferencia, un concepto que nos vai facer falta ter moi claro. Este tamaño que hai entre unha cresta e outra, chámase lonxitude de onda. Un mínimo de ondulatoria debedes saber, non? Lonxitude de onda. Hai que poñerlle un nome tamén. Que nome lle poñemos? Hai un nome xa, hai unha letra grega que se usa moito para isto, que é a letra lambda. Lambda, lambda, a ver como é. Lambda, quero citar aí, lambda. Alfredo Lambda, no, lambda, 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 que se pode representar de moitas formas, efectivamente. Ok, lambda. Entón, que temos aí? Lambda. Cada un, esa distancia chámase lambda. Entón, ahora brincando con lambda, ok. Si eu estou aquí, pa, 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 e quero mandar outro raio por aquí, teño que entrar nesa cadencia de lambdas, non? Lambda, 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 lambda. Podo esperar, por exemplo, vou esperar unha lambda para meter este. Lambda, lambda, lambda. Vou esperar dúas lambdas. Lambda, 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 lambda. Vale, van coordenadas. Lambda. Que pasa se movemos esta? Canto é? Media lambda. Pois nos dá que quedan descoordenadas. Ta, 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 e a, estamos, quer dicir, e a interferencia pois é destructiva. Okay. Lambda e media lambda son dos conceptos que nos interesa saber. Vale? Media lambda descoordina, lambda coordena. Moi ben. Avancemos! Vamos aquí ahora sí que entramos. Recordade que estamos aquí, como vai? Non sei como está indo por aí. Estamos aquí para medir o grosor dun cabelo. Estamos pasando da examinar a coroa dun coronavirus, alá, pequeniña, para despois utilizar ese coñecimento para examinar o grosor dun cabelo da nosa coroa. Ok? A nosa coronilla. E vámoslo medir, ademais, con un láser. Tomamos aire, un momentiño, recapitulamos todo o que levamos aprendido, <laughs> cantos conceptos, foron moi poucos conceptos, eh? Ao final é, como é, interferencia constructiva, interferencia destructiva, a difracción e pouco máis. E a estrutura cristalina dos cristais, a estrutura disciplinada dos cristais. Aquí estamos ca estrutura disciplinada dos cristais. Que está pasando aquí? Si consideramos que a luz é unha onda, porque é unha onda, se comporta como unha onda, vemos como que aquí hai zonas donde a luz que ven coordenada da casa, que ven os 20 remeiros salindo do proxector, aquí están os 20 remando, e aquí tamén están os 20 remando, veñen as ondas coordenadas, non? Nestes puntos. Aquí vemos puntos máis suaves onde non están os 20 coordenados, deben haber 20 pa un lado, 15 pa un lado, tal. Hai outros puntos onde non, onde esa luz do raio X pois non chega, xa, ou se elimina a coordenación e a interferencia é destructiva. Entón, vamos a examinar isto, vámonos meter, vamos mergullar dentro do cristal. Vamos a ver. Atención, que esta é unha mergullada perigosa, vamos alá. Vamos a ver eses átomos, non sei se ven aí, se ven. Vale. Vemos eses átomos, digamos, que como vimos antes están organizados en planos. Ben, vamos a pintar ese plano aí un momentiño. E estamos vendo que a luz, o raio X, interacciona con eses. Están na mesma sintonía, vale? Están no tamaño ese de nanómetros. Vamos alá. Nós temos o noso raio X, que chega aí e vai interactuar con esta camada aí dentro, non? Nós podemos regular, ademais, o ángulo con que entramos. Podemos virar a pedra, podemos xogar con ela a ver que nos fai. Pois imaginemos que efectivamente se nos reflete nesa primeira camada, algún segue, reflete alí tamén, nos interesa ese, vamos quedar aí. E aquí ven outro raio tamén, que se interacciona, non nos interesa, pero tamén se reflete na camada de abaixo. Nós non queremos ver aquí, non queremos ver aquí o tamaño dun cabelo, queremos saber a distancia entre este plano e este plano, atención. Isto é o que pretendemos con esta experiencia, non? Entre este plano dun cristal de sal, o que sea. Moi ben. Vámolo pintar un poquiño máis, vamos ilustralo un poquiño. Vamos a pintar aquí as ondas que chegan sincronizadas. A ver como se entendedes esto. Chegan sincronizadas, veñen sincronizadas a casa. Saíron do aparello de raios X e veñen aí sincronizadas todas xuntas. Aí vamos, non? Chi, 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 vémolo aí, vémolo aí. Moi ben. Que pasa si alí nos está salindo un punto negro daqueles que vimos antes? Si temos alí un punto negro, un punto oscurecido, quere decir que estas saen tamén sincronizadas. O sea que chegaron pa, pa, as dúas, pa, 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 e salen as dúas, pa, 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 e supoño que xa estades intuindo que esta distancia que hai aquí ten que ter unha distancia, ten que ser unha distancia fixa equivalente a que? A un pa, non a un lambda. Lambda, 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 e este camiño que dá, o sea, está lambda, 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 e este lambda, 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 este foi dar unha volta, lambda, lambda. Esa volta que deu por aí ten que ser igual a lambda, ou un múltiplo de lambda. Vamos ver como continuamos con esta explicación. Vedes aí o trianguliño que puxamos antes, non? Un trianguliño que ten un ángulo, o ángulo teta, que vimos antes en... E temos outro trianguliño. E vemos aquí os catetos famosos. Vamos a ver o de antes. Vedes aquí esta expresión. Vamos a poñer para que vos orientedes. O cateto e lambda, non? Sabemos que este cateto é igual a seno por hipotenusa. Vale, ok, vamos alí ao mesmo sitio. Temos aí ese cateto. Este cateto é igual a esta hipotenusa por este seno deste ángulo. Aquí o temos, vale. E temos un segundo. Este cateto 1 é esta fórmula. E este cateto 2. Entón, non sei se estades xa intuindo cal é a operación que hai que facer aquí. Cando, bueno, C1 fainos falta multiplicalo por 2, porque aquí temos un C1 e aquí temos outro, non? Vamos a multiplicar este por 2, ánimo por 2, e este por 2 tamén, non? Dous catetos igual a 2. Entendes ese 2, espero, non? Porque son dous triángulos, dous catetos que temos aí. Pois, cando alí as ondas saen coordenadas, eso significa que a suma destes dous catetos é igual a o que dixemos antes, a lambda. Lambda ou un múltiplo de lambda. Ok. Curioso, non? Vamos a eliminar esta parte de aquí, porque o 2 catetos 1 é igual a esto, nos queda aí, nos máis simplificado isto, cando 2 é igual a lambda, os raios saen coordenados. Moi ben. Vamos a ambientar un poquiño que é o seno que é o seno? Cal é o ángulo este? Coñecemos este ángulo? Este ángulo coñecémolo, porque é o mismo ángulo que aquí. É como nós estamos regulando desde fora, como entra o ángulo no cristal. Coñecemos cal é ese ángulo. Outra, hai que facer outra corrección aquí? Sí, D. Oh, non se ve o D. Vale, esta distancia chámase D. E a distancia podemos chamar D, que, como sabemos, é a hipotenusa dos nosos triángulos, entón podemos sustituir esta hipotenusa, porque esta hipotenusa, onde vai esta hipotenusa? Onde vamos con esta hipotenusa? A ningún lado. Poñémoslle un D, 2D, queda moi mellor, que nos indica esa distancia. E xa está, 2D seno de tal é igual a lambda. Señores, señoras, 2D, cando 2D seno de teta é igual a lambda ou un múltiplo de lambda, esa é a gloria que baixen os anxos. Aquí temos esta chama a coñecida como lei de Bragg, é unha lei fundamental da cristalografía, 2D seno de teta, n lambda. N significa eso, que é un múltiplo de lambda. N significa 1, un lambda, 2 lambda, 3, 4, 5, calquer número enteiro, vale? A lei de Bragg. Fundamental, a cristalografía. Xa estamos avanzando, estamos chegando xa ao noso porto, ánimo. E por que se chama lei de Bragg? Pois chamar lei de Bragg. No, porque quen traballou con esta lei foi este señor, este señorín, el Sir William Henry Bragg. Naturalmente, por este traballo, traca, veña, levou ese premio Nobel tamén, un premio Nobel compartido, pero todo quedou na casa, compartido co seu fillo, Sir, que tamén era Sir, Sir Lawrence Bragg, un dos premios Nobel máis noviños, tiña 25 anos cando recibeu ese premio. Entón, entre os dous, pois, por ese descubrimento de estudar a interacción dos raios X cos cristais para determinar a estrutura interna dos cristais. Aí está o... Vale, temos imaxes de Sir Bragg. Un cristal de sal de roca. Si se corta na dirección adecuada, absolutamente regularmente. Cubical way. Estades vendo como a estrutura interna do cristal de sal, pois eso, reacciona exteriormente tamén se aprecia. Se corta na dirección adecuada, quebra na dirección adecuada. Va, ese merecidísimo premio Nobel. Entón, atención. Para estudar a estrutura dun cristal, utilizamos a lei de Bragg. Resulta que si podemos, si conseguimos, vou no poñer outra vez, si conseguimos cristalizar, escándalo. Un cristal xa está cristalizado, pero si nós creamos unha disolución con, por exemplo, unha proteína e deixamos que conseguimos que cristalice, aí temos unha proteína que é unha molécula máis complicada que a que hai nun cristal, se a cristalizamos e a levamos a estes modernísimos aparellos detectores, aquí temos esa mínima mostra desa proteína cristalizada, pois nós, mirando e examinando e aplicando a lei de Bragg, mirade, podemos descubrir a estrutura de cada unha das proteínas, porque se repite, se repite. Cada unha desas sería unha das proteínas. Quen fai esas contas? Eu non sei, eu non me poño aí. Ahora está todo computerizado. Pero chegamos a descubrir, por exemplo, a estrutura do ADN, podemos a estrutura das proteínas, e, como non, a estrutura do noso querido, da nosa querida espícula de coronavirus. Se conseguimos isolar estas espículas, un montón delas, conseguimos que nunha disolución cristalicen. Cristalicen que significa? Que hai que ter paciencia. Unha cristalización nunha disolución significa hai que disolvelas nesa disolución e deixar que elas mesmas se vayan acoplando unhas ás outras. Con paciencia, con calma, bueno. Isto podemos facer con sal da casa tamén. Sal da casa, metedes en agua e deixades que cristalice pouquiño. Se o deixades aí en repouso, vai crear cristais de sal. Xa non vos digo, con sulfato de cobre, bueno, experiencias hai mil que se poden facer de cristalización, pero son cosas que requiren tempo. Ben, conseguimos, efectivamente, isolar esta proteína, esta glicoproteína, conseguimos que cristalizase, e grazas ás técnicas dos raios X, do raio que acabamos de ver agora, sabemos cal é a estrutura interna das proteínas. Mirade que cousa brutal, eh? Este é un modelo en 3D dunha espícula dun virus, dun coronavirus. Non é un coronavirus, por certo, pero encontrei esta que non é un coronavirus. É un virus da ébola, pero a estrutura é moi similar é tamén é glicoproteína. Todo con raios X, paciencia, uns bos aparellos. E a lei de Bragg, a lei de Bragg. Os azúcares, os... Aí está. Bon, aquí se acaba o previo. Vedes como con Bragg, con un pouco de estudio de ondas, con un pouco de ondulatoria, un pouco de que nos falta aí, cristalografía, pois chegamos a descubrir estrutura de unha proteína orgánica, efectivamente. Ok, vamos alá un momentiño. Entonces, vamos agora a centrarnos na experiencia que viñamos a facer aquí, que é a experiencia de medición dun cabelo. Collemos aire un momentiño, estades todos acordados aí, espero. Hai alguén aí? Vale. Moi ben. Vamos facer, entón, a experiencia vamos colocar, preparar as cousas para o noso cabelo. Teño alí preparada outra mesa, así que me retiro. Levo tamén este, fantástico, pero que ben luce, eh? Non sei se deixalo aquí, mira que ben queda. No, no, bueno levar para alí. Ok. Alá vamos. Bon, non sei se me vedes aquí, pero espero que... Sí, estou aquí en plano. Hola, que tal? <laughs> Aquí non teño monitor. Moi ben. O primeiro que temos que facer aquí é preparar o apuntador láser. O apuntador láser, recordade que é un láser que é perigoso. Cando pulsas no botonciño adecuado, efectivamente, luce, non? Interésanos que este lucindo continuamente. Entón, vamos inmobilizalo. Vou desligalo primeiro. Coloco esta batería, mirade pa que era. Presionando. Epa, vamos alá, con calma. Ok, teño inmobilizado. E ahora con esta liga, simplemente, buscade vos a maneira, pero bueno, eu encontrei esta maneira de inmobilizar esa batería. Ok, colocámola aí sobre o botón do láser, e comprobamos que funciona atención, está encendido, fixo, ninguén lle toca, e se queda aí, non? Vou poñer apuntando, de momento non está facendo nada. Ahora fainos falta un cabelo por aí, non sei se hai algún voluntario, esperade. Non te movas, non te movas, no, non escapes, non escapes, espera. Ok, veña, aquí está, onde está? É moi delicado. É moi rico. Temos aquí un cabelo. Cabelo de Sabela, vamos a ver. Vale, pois para iso está a plastilina. Vou simplemente coller un cachiño de plastilina. Chu, chu, chu. Facede con calma, que temos aquí, vamos a ver tempo. Vou inmobilizar en vertical sobre A ver, non sei se... Que tal aquí? Ok. A ver se vemos algo. Que calidade! Que usas? Que usas, Sabela? Que calidade! Que... <laughs> Vamos alá. Ok, inmobilicei abaixo e teño aquí collido, e pa iso teño outro pedazo de plastilina para que quede en vertical. A ver, pa onde poñemos esta melena ahora? Aquí, vale. Bueno, colocar, xa teño marcado aquí. Recordade que dixemos, temos que saber que distancia, temos aquí un parapeto, unha parede, verdade? Temos que medir esa distancia. Eu no vídeo que se enviou, que recomendo 1,60 m, 1,60 m é o que utilicei eu, esta distancia. 1,50 m, 1,70 m. Non convén ir moi lonxe porque o láser efectivamente non é tan potente, afortunadamente, así non é tan perigoso. Entonces medimos, e temos aquí medido 1,60 m aquí, vale? 1,60 m, e agora vou colocar, atención, o láser, que está encendido xa, atravesando cando vemos que ducha o cabelo. A ver. A ver. Que tal se ve aí? Sí. Vamos a ver. Non sei se vedes que... Uf, a ver. Aí está, que fai un patrón horizontal donde hai unha zona, bueno, porque o raio do láser atravesa tamén o cabelo, pero créase unha pequena difracción, unha pequena interferencia, digamos tamén, non? Donde pouco a pouco se vai apagando, aparece unha liña en escuro e despois comeza unha liña máis. Tentade descubrir eso na vosa pantalla. Eu volvo alí ao meu campo de aquí de actuación. Volvemos aquí ao... Porque teño aquí que explicarvos un par de cousas aquí. Ok, fíxonos aí unha... Yes, fíxonos aquí unha... <laughs> Vamos a ver aí un momentiño. Vemos que o láser, efectivamente, eu pinteino en verde aquí, vale, este sería o láser, o raio láser, saindo para alá, saindo e atravesando ese cabelo. Dixen eu, opa, aquí temos unha dupla fenda, unha fenda dupla, unha doble escracha, ok. Entonces, te podes pensar de Pailán que isto, bueno, isto vai facer unha sombra e se a luz fose, se comportase como unha mangueira, por exemplo, se comportase como unha partícula, pois o normal sería que os fotóns chegasen, pintasen aquí e pintasen alí. Ben, isto de Pailán, quero dicir, a luz non se comporta así. A luz se comporta como unha onda. Entón, o que vai pasar, dixen eu, isto vai chegar aquí, efectivamente, Van chegar as ondas, vanse difractar e van crear alí un patrón. Que isto é o que está acontecendo aí? Estáse creando un patrón na parede de unha mancha moi brillante que se vai amolecendo hasta desaparecer, se crean outras accesorias. Moi ben. Pois, entonces dixen eu, como se fai isto? Como se mede aquí? Para que no, como podemos desta maneira saber o grosor dese cabelo? Como podemos saberlo? Pois dixen eu, volvemos ao de antes, dos raios X, por exemplo. Ora, en vez de raios X, son raios láser que sintonizan moi ben. Un raio láser ten unha longitud de onda de media micra, máis ou menos, no? 500 nanómetros. Entón, sintoniza moi ben con todo isto. Entón, isto non nos vale, porque isto era da cristalografía, entón eu podo facer un gráfico similar. En vez de planos, temos un cabelo de tamaño D, e aquí chegan os raios sincronizados desde o láser, veñen da casa sincronizados, ta, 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 uns deles van alí de frente para pintar, e eu podo mirar canto tarda en... Quero dicir, podo considerar, vou buscar alí onde volven a estar intensos outra vez. Aquí no medio están intensos, pero alí tamén están intensos. Alí tamén chegan sincronizados. O sea, isto está pedindo un ángulo xa. Chegan sincronizados alá arriba. Moi ben, pois se chegan sincronizados, temos aquí este ángulo. Vemos que solo é un ángulo, un triángulo hai que poñer aí, xa non fan falta dous. A ver que pase Bragg. Aí está Bragg. Este dous xa está sobrando aquí, porque vemos que só nos fai falta un triángulo, no? Se nos difracta para alí, cara a aquel punto máis luminoso. Hai este punto luminoso e hai aquel punto luminoso alá arriba. Ben, entón dixen eu, pois isto está chupado, xa está. Miro esto e miro, e xa está, xa aplico eso. Epa, quieto que xa estou adiantando. Era moi bonito, pero resulta que non. Non funcionou. Eu empecé a medir e dicía, isto non dá. Me salen unhas medidas de cabelo que non dá. Isto non é correcto. Non podo ir a medir aquela parte máis luminosa. Non está funcionando. Investiguei. Resulta que cando poñemos un cabelo aí no medio, non se comporta como unha doble fenda. Para que teñamos unha dupla fenda, como temos aquí, unha fenda aquí, outra fenda aquí, este tamaño entre as fendas ten que ser moi grande comparado, ten que ser maior que o tamaño das fendas. As fendas son pequeñas, este tamaño, este, así está ben, esto sería unha dupla fenda. Pasa que o noso cabeliño aí no medio do láser, é así, un pauciño aí espetado no medio do mar, non fai, non é, o sea, non hai doble, non hai dupla esclecha, non hai dupla fenda, nada. Isto é en realidad é unha fenda simple, con un pauciño aí no medio. Algo inflúe, pero algo... E investigando un poquiño máis, resulta que o que afecta o comportamento deste cabeliño aí no medio con respecto ao láser é exactamente igual que se tuvésemos unha fenda, non me preguntedes, como se tuvésemos unha fenda dese tamaño. Isto compórtase igual que isto. Entón, chegan as ondas, difractan e nos forman esas manchas na parede, que debedes estar vendo aí esas manchas en vermello. Zona intensa que se vai difuminando ata apagarse, aparece outra raia, aparece outra raia. Vale, moi ben. Que pasa aquí no medio? Oh, que pasa aquí no medio? Esta experiencia tiña que ser moito máis simple, pero aquí se nos complicou. Eu pensei que era unha de doble xanela, de doble fenda, pero non, é un pouco máis complicada. Pero, se estades preparados, encaramos para ver que raio está pasando aquí. A medición vai ser moi simple, pero temos que saber que raio está pasando aquí. Vamos alá. Vamos a ampliar esa parte de aquí. Vamos a ampliar esta parte do que está pasando aquí. Na teoría ondulatoria se di que un frente de onda, cada puntiño do frente de onda, podemos dividir isto entre 1000 ou entre 10.000, entre 1 millón, cada puntiño, atención, botadas máis a cabeza, se comporta, atención, como un puntiño de difracción. Cada puntiño se comporta como un puntiño de difracción. Curioso isto, non? Si partimos de eso, é unha teoría moi antiga xa, de antes do século XIX. Cada puntiño se comporta como un puntiño de difracción. Entón, se poñemos aí no, esa figura que nos está facendo alí na parede, o láser. Aquí está moito máis intenso. Pois vamos ver como é isto. Se aquí veñen sincronizados os raios, quere dicir que aí no medio tamén ten que estar sincronizados, porque é onde brilla un montón. Aí están, sincronizados. Lambda, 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 lambda. E alí arriba, estes puntiños, quere dicir, aquí todos os puntiños están sincronizados. E alí arriba, que vai pasar aí? Que uns, a metade, deben chegar sincronizados e a outra metade deben chegar media lambda máis tarde. No? Porque senón, Non se entende. Quero dicir, por eso se anulan, non? Entón vamos pintar isto aquí, centrándonos alí. Quere dicir que a mitade, podemos considerar a mitade de arriba, chegan aquí, e a outra metade de abaixo chega media lambda máis tarde. Moita lambda por aquí, isto xa nos está pedindo un ángulo xa aí, non? Xa nos está pedindo o trianguliño. Si collemos, si este, poñamos que son 100 puntos, si collemos o punto 50 e o punto 100, vale? Este chegaría aquí, e este chegaría, esta emisión chegaría este tamaño máis tarde. Váixanos aí un momento. Que tamaño é ese? Este tamaño é o mesmo que este tamaño é media lambda, para que cheguen descoordinados. Media lambda, ok, moi ben. Baixa, por favor, aquí chega Mr. Bragg, Herbert, Mr. Bragg, de seno de lambda. Vamos centrar nesta raia de aquí. Esta raia de aquí chámase, este cateto chámase de seno de teta. Ángulo teta, D, que pasa co D? D é o tamaño do noso cabelo, non? O tamaño da fenda que equivalente ao noso cabelo. Entón, este triángulo, vemos que non é un D, é a metade de D, non? A metade que está este tamaño, a metade de D, veña, non enredemos máis. D partido por 2 por seno de lambda, non? Por seno de teta. E aquí, isto que temos aquí, non é lambda, é media lambda. Oh my God! Esta fórmula, todos que mínimo de matemáticas, partido por 2, partido por 2, creo que podemos, eses dous sóbranos, eliminamos eses dous, e que curioso, quédanos a mesma fórmula que chamamos ao comezo, só que nos manda medir desde o centro da proxección do láser hasta o primeiro escuro que se produce no láser. Aquel primeiro escuro que se produce na parede. Vamos a ver eso. Que nos falta aquí tamén? Ah, vale conocemos teta, coñecemos teta, teta, que teta é esa? Que teta? Pois sí, teta, onde vas? Ese teta coñecémolo, podemos coñecelo porque é o ángulo, vedes que encaixa aquí perfectamente, é o ángulo que vai <laughs> entre esa distancia, nesa distancia. Vámoslo ver ahora máis claro. Aquí temos o cabelo de Isabela, ok, chega alí, hai unha difracción, hai unha, como se dice, unha interferencia, e nos produce esas manchas na parede. Ok, vamos poñer aí os ángulos, aí temos un ángulo teta, que xa nos vale ese. Ok, aí temos o mesmo ángulo teta que tiñamos aquí antes, que se está manifestando no cabelo, non? Entón, que temos que facer para... Como limpamos esto? Veña, que estamos chegando ao final, ánimo aí, concentración, por favor, concentración. Vamos a ver. D seno de teta, teta é igual a lambda. Lambda é a longitude de onda. Que queremos saber? D. D é o tamaño do cabelo desa vela que temos aí. D. Entón, como liberamos aí o D? Simplemente, veña, este é de primeiro de non sei que, de primaria, non? <laughs> Pasamos o seno para lá e o traemos para aquí. Canto é lambda? Alguén sabe canto é lambda aquí? Canto é a longitude de onda do láser que estamos utilizando? Pois basta con mirar aquí nas instruccións do láser. Non sei se tedes mirando bueno, xa miren eu, non fai falta que miredes. <laughs> No láser pon entre 640 e 660 nanómetros. Non vamos a meternos con ninguén, vamos a poñer os 650 nanómetros, que é o máis probable que é, basicamente esa o tamaño da onda do noso láser vermello. E como calculamos o seno de teta? O seno de teta se calcula dividindo o tamaño deste cateto partido pola hipotenusa. Vamos alá. Canto mide? Ahora é o momento en que midades o tamaño desto, non? O tamaño desta difracción que hai aí. Podo ir alí? Vamos alá. Eu xa o teño medido, en realidade, porque xa o probamos cos cabelos de... Eu recomendo, podedes usar simplemente xa o flexómetro este, e casi vos recomendo que midades, bueno, a mí salíame, que midades todo a burbulla completa, toda esa bolla completa, non desde o centro hasta a mitade, sino toda completa. A mí saíume 28, vamos a ver, non vos vou... Podedes poñer no 10 e de aí para adiante, non? Sí, a mí saíume 28, a ver o que vos sae a vos, porque cada cabelo mide o que mede. Entón, 28 partido por 2, si todo isto mide 28, partido por 2, si salen 14 milímetros. E a hipotenusa esta famosa, recomendeivos que fosen 160, 1,60 m, serían 1600 milímetros. Podes argumentar, no, 1600 é esta de aquí, 1600 é esta recta, esta debe ser un pouco máis, pero é tan pouquiño, en comparación, 1600, coma, non sei que, cada un pouquiño. 1600 milímetros, podemos utilizar, arredondar como 1600 milímetros. Podemos dividir, por favor, 14 entre 1600, estas son as miñas operacións co cabelo de Sabela, 00875. Espero que vos estades aí avanzando para medir ese tamaño dese cabelo, e esta conta, por favor, que alguén a faga aí, basta coller unha calculadora ou estar sumando aí de cabeza, cada un que faga a súa conta. A mí saíome que o grosor do cabelo é de 74.286 nanómetros, que eso traducido a micras, hai que dividirlo entre 1000, 74,29 micras de grosor ten ese cabelo, usando un láser e un portafotos maravilloso que queda moi bonito sobre a mesa de noite. 74,29, este era o obxectivo do noso obradoiro de hoxe, e con isto creo que podemos fechar. Comentade por aí, comentade despois se conseguistes acompañar todo isto. 74,29 micras. Oh! <laughs> E aquí se acaba. Un placer ter aquí falado. Espero que vos servise para algo e que encontrases interesante esta experiencia. Calquer dúbida, reclamación, chamades a Galiciencia ou chamádesme a min, que vos responderei. Calquer dúbida, consulta sobre este tema. Discursoxou.com, aí estou eu. Genial! Agradecido, María. <laughs> Discursoxou.com.